pequena corazonada de que imos conseguilo. Imos facer que unha galega que leva moito tempo fora do noso país retorne. E para iso viñemos aquí, a Burkina Faso. E agora o que temos que facer é buscar pola nosa galega. Sorry, we are looking for Sor Asunción Carreira. Si, sí, son eu, filliño. Ben, ben, imos ben, imos ben. Ben, ven comigo, ven. Así que vos sodes da TVA. Efectivamente, que? Lembrase da súa terra? Pero claro, neniño, claro que sí. Escoita. Que ven cantan, que ven cantan, aquelas cuatro pachocas. Que ven cantan, que ven bailan, que ven menean as tocas. Pois está vostede de sorte, Sor Asunción, porque nós precisamente andamos polo mundo adiante a busca de paisanos que levan moito tempo fora do país. E iso para que? Para leválos de volta. Ai, ui, eu non podo, é imposible. Que non, que foron moitos anos traballando no coro misionero de Burkina Faso para deixarlo todo agora. Muller, pero por moito apego que lle teña esta xente. Mira, escoita, escoita. Si vas a San Benitiño, non vayas o de Kinshasa. Si vas a San Benitiño. Ese coro, ese coro. A miña tarefa era moito máis elevada. Eu debía levar polo mundo a nosa canción popular. Claro que adaptando un pouquinho as cancións á terra. Ai, Zimbabue, dos meus amores. Ai, eu namoreime en Zimbabue. Escoita, vou por un CD. Non te me movas. Arrastra-te o cu pras fallas. Despedimos por esta semana xa a conexión. Ten, e ti Abdul, que? Tanta batucada, non me podes seguir unha repichoca. A ver, move ese corpo. Arrastra-te o cu pras fallas.